ide entrando, ide pasando, ide vos acomodando. Trouxeste dese o café? Estamos todas, ide pasando ata a cociña. A ver que coloque isto así ben. Hola, que tal? Sí que hai xente, como non vai a haber xente? Sempre hai, sempre estades aí. E hoxe o podio é para... Flechas! Celi Extremadura en segundo lugar, en terceiro lugar entra Nieves. Entra Sonia. Entra Sonia Casal de Rei. Nieves hoxe quedou fora de podio. Se siente, aquí foste a primeira das perdedoras. Hola, que tal? Pois é que estou un pouco afónica. E queres saber que hasta ahora non me din de conta? Non debín falar moito. Hola, que tal? Trasno, moi boas tardes. Moi boas, Cristina. Trasno desde Marín. Bueno, a ver canta xente da que estades aquí hoxe. Buenas tardes de Brais e su madre Yolanda, desde Córdoba, Bogotá. Aclárame, Yolanda, desde onde é, que non o sei. Buenas tardes desde Asturias, leyendo con flor, que nombre máis bonito, tes? Oístes? Leyendo con flor, eso está moi bonito. Buenas tardes desde Cuntis. Cuntis sí que sei onde habla Bernarda Pampín. Que tal? Moi boa tarde, moi boa tarde desde Bonastre, en Tarragona. Chamaste como corre isto? Estefabanca. Pois moi boa tarde, moi benvidas aquí á miña cociña. Encantadísima de conocerche o sábado. A iso me iba. Hola desde Arcade, graciñas polo sábado, gustoume coñecerte en persona. O sea, que hai aquí un montón de xente que... Hola, Luis, que encántame ver os teus vídeos, non me perdo ningún. Hola, Mar! Hola, Xavier, que xa nos vamos a ver, xa non queda nadiño, o sea, queda moi pouquiño, moi pouquiño. Hola, menos mal que fun a primeira das perdedoras. Carla está... Oi, que tantas cousas vos teño que contar. Primeiro, antes de nada, déixame dirigirme así á cámara, porque lle quero falar directamente a Carla. Carla, vou vos a contar unha cousa. A todas... Teñemos un montón de novedades, Entre elas é que temos que afillar a outra rapaza. O sea, temos outra afillada aquí no chat que a conocín onte. Pareceme que xa fai unha semana, pero é que íbamos a dicir o outro día, foi onte. Porque foi moi intenso o día, foi intensísimo. Bueno, contovos, vexo poucos likes. Moi ben, Xavier, a mitad xusto, que eu non sei que pasa aquí cos likes, que co pouco que costa e co moito que me axudan. O sea, a vos non vos costa nada e a min axúdame moito, así que... Desde Zurich, hola Carmen, que tal? Hai un montón de xente que te queremos. Bueno, vamos cas novedades que temos aquí a nosa querida... Carla. Carla é a nova, témola que adotar, é a nova afillada do chat dos domingos, porque Carliña, hola, querer, ten 5 anos. Sabedes contar hasta 5? Solo estes. 5 anos. 5, E con 5 anos rompelle a cabeza a seus pais, a seu pai e a súa nai, para poñer lechugas, para que lle deixen poñer tomates, para que lle deixen plantar flores e para que lle puxeran un invernadero. Vou a pensar que me constipín, porque o sábado choveu. Bueno, pois o sábado esta pequena gran pequena fan, veume ver o sábado. E vou vos a dicir unha cousa. Este sábado estuve en Pontevedra en unha feira que se chama Pontesán, que é sobre salud e benestar. Había, pois, stands donde daban información sobre diversas enfermedades, pero había tamén charlas, obradoiros, talleres, todo como moi dinámico, moi divertido e entretenido.
e fun dar unha charla sobre Horta San, Pontesán, Horta San. E resulta que, bueno, venme a ver un montón de xente que depois quero falar con ela, que son seguro que hai un montón de xente aquí. Bueno, é verdad que, o sea, son o rapaz que se quitou unha foto contigo. Temos dous novos afillados, un afillado e unha afillada. O afillado chamase Pablo, era? Ai, Manuel Casal de Rei, dime como se chama o rapaz, que se non me acordo. 2 niños tiña. Carla, que vive en Vigo, obligou os seus pais a levala a Pontevedra para conocer a Nusca. Queredes ver que os ollos de Carla estaban así? O sea, espero estar toda a vida á altura da mirada desa meniña, porque estaba así. Toda contenta, emocionadísima, como se estuvera vendo unha, non sei, a Lilo e Stitch en persona ou algo así, non sei, foi increíble. Estuvo falando comigo e díxome que sempre vía o luar para ver a Jallosa máis a Nusca, mentres Nusca non acabara de facer a súa interpretación ali no lugar, que vía o luar. E como é aos viernes, pois, mira, vos mirade que maravilla de rapaz, o sea, namorei dela como podedes imaginarvos. Así que temos unha nova afillada. A nova afillada, o rapaz chamase Brais. Brais, eu que lle chame, Dios mío, perdón, bueno, pois, o rapaz tamén temos un novo afillado, que tamén se chama Brais, porque Brais estaba facendo, pois non sei, un deporte ou algo así, e veume súa nai dicir si despois podía esperar para velo, porque me quería conocer e quería sacar unha foto comigo. A emoción que tiñan estes dous rapaces que non se conocían, nem se conoceron entre eles. Foi tan bonito. O sea, darme conta de que hai xente tan menudiña que ve os meus vídeos, que a partir de agora teño que ter máis cuidado co que digo e co que fago, porque claro, hai que ter cuidado con todo. Pero tanto Brais como Carla, o sea, son os novos afillados do chat, dos directos dos domingos. Eso que o sepades. E Carla fíxome un debuxo, e agora como o enseño, porque o pejín no meu muro. Resulta... Voulo enseñar. Bueno, non vos lo podo enseñar, me cachis na mar. Bueno, Carla trúxome un dibujo bonitísimo con corazóns e non vos lo perdades porque Carla sabe perfectamente cal é o nombre dos meus gatos e puxo Carla, Nusca, Lolo, Eco e Nano. Así que enamorada estou de Carla. E despois... que guai, Celi, benvida Carla e Brais, son os afillados de toda a comunidade. Mirade se tendes padriños e madriñas aquí, E resulta que aínda non vos lo dixen, pero regalaronme a semana pasada, ou, bueno, ou así, ou fai bueno, xa será 15 días, 2 semanas, regalaronme 2 patas, 2 patiñas blancas, que aínda non vos las presentín. E pedinlle a Carla, xa que era a miña fan, pedinlle que lle puxera nombre. Vai vos a dicir agora como os nombres que lle escolleu para as patas, porque os teño que anotar, porque xa non me acordan, así que mami empezade a escribirme como se van a chamar as miñas novas patas. E despois, esta semana, presentareivolas en un vídeo, e xa as bautizamos todo eso. Bueno, moitísimas gracias a todas as persoas que vos acercastes e que estades aquí. Aquí están, bueno, as patas chámanse Lentella e Sandía. Eu non sei se os nombres que escolleu son porque son as cousas que máis lle gustan, as lentellas e as sandías, pero eu dixenlle que así va a bautizar e que eses son os nombres das patas que temos na chousela, o sea, na miña horta. Así que xa vos los enseñarei esta semana. Moi boa tarde, Gracia, que tal? Moi benvida. Mirade, eso, non están todos os likes que deberían, que son de 140 personas e 80 likes. Prométovos que, aínda que lle deades ao like, ninguén vai a ir a vendervos unha Biblia a casa,
ninguna enciclopedia, nin vos van a cobrar nada. E a min favoreceme moito no canal, así que non costa nada. As que sepades darlle, porque eu sei que hai xente moi maior mirándome que non sabe como facelo. A esa xente agradezo igual porque non é capaz. Pero as que sabedes, idelle dando ao like. Cachis na mar. Bueno, e agora veñen os agradecementos de toda a xente que vos acercastes ali a Pontevedra e que estades aquí e as que non estades a lle dareis gracias de outra maneira. Non me esperaba esperaba que viñera xente. Non quería quedar sola dando unha charla. E por moi raro que vos pareza, son unha persona que, se teño que falar de algo en público e me dan un micrófono, sexa do que sexa que teña que falar, se teño 10 personas solo, acobárdome, síntome incómoda, síntome nerviosa, síntome sola, síntome apagada. Pero, sin embargo, eu non me amedrento en diante de 4.000 personas, que nunca estuve en diante de 4.000, pero onte en Pontevedra penso que éramos do redor de, non sei, pero máis de 180 personas eran ali. Porque sillas había 170, estaba cheo e había xente de pé. O sea que eu non sei, bueno, realmente non sei as sillas que había, pero as filas eran como de 16, 17 ou 18 sillas e había como 7 ou 8 filas. Así que cheo absoluto, sentime super ben, sentime comodísima, a xente que estaba ali quería oír a Nusca e despois a verdade é que me din un baño de masas, non podedes imaginarvos a onde me subeu o meu ego. O sea, se houbera un pedestal po ego máis alto e fora o número 1, eu collería unha pérgola e subiría polo número 1 para arriba, porque me sentime super ben, moi querida. Sentime como os Rolling Stones, porque a xente fixo unha fila moi educadamente arredor de min para pacientemente esperar a que unha persona falara comigo, se sacara unha foto, me dera un bico, outra persona, outra foto, outro bico, falara comigo un pouquiño, outra... Ai, Dios, que ben me sentín. Foi super maravilloso, así que por todo ese cariño, moitísimas gracias, sentime moi apoiada, o sea, así que, non sei, moitísimas gracias. E agora vamos a empezar a facer un pouco de caso, porque faltaría un dedo de plus, claro, eu tamén o penso así. Mirade, non me gusta moito, desto dígolo de corazón, sinceramente, non me gusta moito que a xente me faga regalos, porque non sei encaixalos moi ben. E aparte que hai... Eu son moi humilde, non fai... O sea, hai moita xente que me fixo un regalo, que me trouxe regalos. Non lle vou dicir que non, por suposto, porque o que o fixo con todo cariño. Empecín a abrilos, pero dixo eu, non, abros mañán no directo, porque eu penso que estades aquí a xente que mos fixo. Quero vos enseñar en especial que é tan bonito, que é tan maravilloso. Bueno, se queredes, despois enseño vos os outros, pero este é tan bonito. Ainda non o quiten daqui, o sea, así como o vin, dixo, oche, para mañán para o directo. Dios, que bonito, É un dibujo. Non estou moi segura se está feito a man e sí que está, porque ten marcas de lápis. O sea, tan maravilloso. Dios, que ben feito está. Reconocedela. Bueno, pois un pouco pichujona. Mirade os pitiños, as calabazas, o meu xistiño con aro. Creo que é un olivo, creo que é o único que non teño na horta, un olivo, pero eu voume a imaginar que é un carballo. E Nusca, cas gafas azules, púxome toda guapa co meu xistiño. Ai, por favor, como me gusta, cunha calabaza. Bueno, o traballo que hai aquí non o podedes apreciar, pero
hei de sacar... Hola, Cristian, que tal? Bueno, o dibujo bonitísimo. Hai 2 dibujos. E mirade o segundo. Non me dixades que non é fermosísimo. O sea, pareceme super maravilloso. E queredes saber que non me acordan o nombre? Vou a quedar fatal. E diredes vos, vas a quedar... está aquí. Que me puso aquí o nombre. Trasnum. Estás por aquí? Sí que está aí. É un pexegueiro. Sí que está. Mirade, vedes, é Trasnum, por se o queredes mirar e seguir, porque fai cousas moi bonitas, ademais, de muñequiños e así. Damián Pinto, que é de Pontevedra, de Marín. O sea... sí, é un pexegueiro. É un pexegueiro, porque lle acabo de ver os pexejos, mirade. O sea, sí que se lle ven os pexejos, e non me din de conta. E este é un castiñeiro, porque evidentemente están aí as castañas. Ahora que, esta non son eu, porque a min vestida de gallega, creo que só me vestín 2 veces na miña vida, pero é tamén super bonito. Por favor, é que hasta as tarjetas están feitas á man. Isto é moi bonito, isto é maravilloso. Podo lelo, Trasnum, porque non lín aínda, Trasnum, escríbeme, podo lelo en alto ou é privado? Dios, hasta que letra tan bonita. E despois dixíame a min outro día na radio que eu teño unha caligrafía preciosa. Pois isto é unha caligrafía preciosa, mirade, redondiña, perfecta, escrita á man, Trasnum é como a min, é de manuscritos. Vamos a ver, pon. Ainda non lín, espero que poña algo bonito. Boas, Nusca, este pequeno agasallo é un trociño do meu mundo mágico. Agardo que che guste, para que lle veas un pouquiño máis de sentido a estes personajes, vou dar unha pequena explicación. A meiga das pipas, diferente a moitas meigas, é unha grande meiga da horta, sobre todo das flores. Iso está todo aquí dentro, que ainda o vou abrir agora. Segundo, o resto son uns personajes que teñen diversas formas, eu chamolles animaliños e son os que vixían e coidan todo o que nos rodea. É unha grande aperta. Damián, moitísimas gracias. E agora vou-vos a enseñar. Vou-vos a enseñar os animaliños. Estas cousiñas que fai, mira, nunha conchiña de un carneiro, este é un carneiro, non é unha vieira, é un carneiro, pois un animaliño que coida da horta. E te vai ir pa a horta xa. Morro por ver a meiga. Ai, que cousa bonita. Por favor. Vos vedela ben, por favor. Está feita con pipas, está feita ten un sombreiriño de coco de eucalipto, e despois ten, pois eso, pedriñas mágicas, está tamén sentadiña en unha concha de carneiro, penso que é tamén, e ten... Non sei con que está feita a cara, pero non é das compradas, é tamén unha especie de semente ou algo así, pero... Espera que hai máis. O sea, está feita con cousas naturales. Ai, que bonita é, por favor. É que máis guapa. Espera que hai máis animaliños. Temos estes duendes da piña que parecen Epi Blas. Son chamas animaliños. E este é un... Mirade, este parece un biosbardo. Sabedes o que son os biosbardos? Non me dixades que non están chulos, Desde Lousame, mi má que tarde cheguei. Chegaste a tempo que total ainda non empezamos nin a falar siquiera. Estou enseñando cousiñas que me regalaron. E pois tamén é un señor con unha boina. Xa me dirás que tipo de landra ten isto, porque este é dun carballo. Menuda landra, porque é grandísima, moito máis que unha moneda de 2 euros. Que clase de carballo ten semejante caparucho de landra? Bueno,
pois eso, para que vexades que cousiñas máis bonitas, me truxo, como é? Damián. La familia Telerín, pa as guardianes de la huerta. Elles de buscar un sitiño ao abrigo e nos de poñer na horta. Non che quepa duda, pero elles de poñer unha tella ou así para que non se me mollen, para que queden ali na horta. E despois é que me fixeron estes regaliños, pero unha é para min e outra para Lolo, así que estes vou nos a deixar para outro día. E na máis, e non hai máis. Que precioso, Dios mío, que o da bruja pudo comigo, Síntome identificada totalmente, o sea, do mar, do monte, da horta, porque as pipas son da horta, dunha landra, e non sei a cariña con que está feita, pero tan cuquiña, é tan bonitiña. Bueno, que tal, miña querida Sintiña? Preciosos. Ai, un garbanzo! Vale, xa me parecía como unha cousa, como unha semente ou así, pero nunca ia, porque esta ten a forma do nariz, pero de forma natural, o sea, de xeito natural. É un garbanzo. Vale, precioso, encantoume, muchísimas grazas. Pois eso, nada, xa teño guardiáns pa a horta, así que agora vou tomar así algo quentiño. La cara é un garbanzo. Mira, pai, como sabedes vos. Pois eu non o sabía. Menos mal que está, joder, sabedes de todo. Depois dicides vos que eu sei de todo. Pois anda, que vos non sabedes tampouco. Bueno, que tal? Empezádeme a contar por aí. Bueno, encantoume por fin desvirtualizar a moitas das persoas que estades aquí. Non sei, Celi, por exemplo, Celi Extremodouro, que está sempre aquí, mándame sempre, é a tipa máis pesada que vos podades imaginar, porque é a que me manda todas as semanas á radio mensajes e audios e así, e sempre está aquí, sempre é a que vos dá nas cachas, se non lle dades ao like, é a que vos está seguido tamén en unha delas, que hai moita xente que está de sempre pendientes, pero, pois, encantoume desvirtualizar a xente, darvos por fin unha aperta. Aínda que houve xente que lle dou tanta vergonza verme, porque me acordo dunha muller que me escribeu despois pola noite, e que me dixo que sinteu tanta emoción ao verme que casi chora de emoción. Comprendo porque a min tamén pasado con xente que admiro tamén, de non ser capaz de acercarme de pura emoción. Pero mirad unha cousa, eu son unha persona moi cercana, a non ser que estea comendo churrasco e estea sentada nese momento, faládeme, porque eu estou encantada de que me faledes, o sea, é que vos acerquedes a min, que non mordo, prometo vos que non vos vou nin a morder, nin a comer, nin desas cousas, o sea que non vos quededes cas ganas de vir a falar comigo, porque me dá un montón de rabia, porque me gustaría que viñaras. Entón, vamos a empezar así con algunha pregunta, porque xa levamos aquí, pois non sei canto tempo levamos, xa levamos casi media hora, ainda non empezamos a falar de cousas serias. E este directo é para falar de cousas serias. A ver, vamos alá. Te lo digo hace un rato. Xa, pero é que non fixe nin caso, sabes, Elvira? Eu estaba tan emocionada que nin caso. Onte estive na gala da Fundación de Pediatría de Santiago. E saliches nun vídeo, que guai. Onte non, o antonte. Porque estuve dando unha charla. Ai, mi mãe, que tuve tantas cousas esta semana que non vos podedes imaginar. A ver, estuvo na gala da Fundación. Este é un grupo de xente que se dedica a traballar e a axudar a que os nenos e nenas que están hospitalizados no Hospital de Santiago, pois facerlle a vida un pouquiño máis agradable. Buscan facer cousas diferentes para os nenos e as nenas. Entre elas, pois, chamáronme para si podía axudarlles con un proxecto de horta
que querían facer para que os nenos e nenas que estaban ingresados ali no hospital tuveran como un aliciente diferente a unha cousa distinta que estar... Xa sabedes como é un hospital, hai a sala de xogos que está ben, pero non deixa de ser o hospital. Entón, a horta é como unha cousa diferente, bonita para os nenos e nenas. Por suposto que fun, claro. Entón, onte tuveron unha gala, supoño que máis ben sería como para recaudar fondos para poder seguir facendo estas cousas, non? Con carrapasada. Eu non puden estar, porque onte estuven en Pontevedra. Entón, non quería deixar de faltar, e como non teño o poder da omnipresencia, o que fixen foi gravarlle un vídeo para mandarlle un bico, para mandarlle un abrazo e para dicirlles que tiña que ir por ali para facer o plantío de inverno, que xa hai que empezar a plantar os puerros, as cebolas. É un proxecto moi bonito porque está feito como nunha terraza que ten o hospital, que fai como un patio de luces, digamos, e teñen ali como tamén como uns columpios, como unha pequena zona de xogos exterior para os nenos e nenas que poden salir ao exterior, non? Que lle permite, bueno, a súa saúde. Entón, pois, fomos plantar, eles van, réjano, coídano, mándanme preguntas á radio, un proxecto moi chulo. Entón, agora no inverno temos que ir a, claro, quitar as cousas que xa están mal, os tomates e así, e plantar as cebolas, as coliflores, o brécol e todas esas cousas. Entón xa me dou de conta, claro, Belén Trías, claro, puxeron o vídeo que lle mandín para darlle un bico aos nenos e nenas e aos familiares porque non podía estar ali. Así que puxeron o vídeo, que guai, pois alégrome moito, moitas gracias. Me encanta ver tus vídeos leyendo con Flor. Non me digades que non é un nombre bonito. Transmites muy buena energía y aprendo muchísimas cosas sobre la huerta. Me encantaría hacerte una pregunta. ¿Cómo puedo eliminar el trébol que invade la tierra? Gracias. Mira, leyendo con Flor. Con ese nombre que tes, non pode ser que che molesten tanto os tréboles. Non son os enemigos, non son unha peste, non van a impedir que nasan outras plantas. Por exemplo, no sitio onde plantes zanorias, sí que non estaría ben, pero onde plantes un repolo que aba trébol, só lle vai a axudar. E, ademais, gustaríame saber que tipo de trébol é, porque hai un tipo de trébol que aínda encima fai a tarea das leguminosas, que aínda sin ser da familia das leguminosas, que lle aporta nitrógeno ao chan de forma altruista, os tréboles non fan tanto daño. Tes moitos, arrancos. Que queres quitalos todos, é imposible. Non queiras luchar contra algo que é imposible. Que hai maneiras de quitalos con herbicidas químicos, sí, pero de paso que matas os tréboles vas a matar a vida. Vas a eliminar a vida da terra tamén. Non creo que haga nada selectivo que solo faga daño. Un veneno é un veneno. Valo a ter aí na terra. Convive con eles, faite a súa amiga, consciénciate de que non hai maneira de eliminar os tréboles e que van a estar aí solo por temporadas. Vai haber temporadas que haga máis, vai haber temporadas que haga menos. Cando temos un terreno baldío, libre, porque xa se acabaron os tomates e non son das persoas de plantar nada no inverno, e queredes deixar que a terra descanse hasta a próxima primavera que volvedes a plantar os tomates, os pimentos, as berenjenas, as lechugas, o que queirades plantar, pero na primavera, o que tens que facer é deixar que a terra, con estas palabras, sea. Non frenedes a creatividade da terra. As malas plantas que nacen nun terreno que está baldío, que está libre, que non plantades nada, non fan daño, están aguantando do terreno, evitan que as súas follas e que as súas raíces que a chuvia faga destragos, que lave o terreno, evita que haga un drenaje tan intenso que lave a terra, que quede sin nutrientes. Están aí aguantando da terra, están aguantando da vida, dan llaveiro a microorganismos que viven nas súas raíces, evitan que as heladas
que dañen, o sea, é un abeiro total, non pasa nada. Despois na primavera, arrancádelas todas e se tendes o terreno medio preparado, porque un terreno desnudo, exposto á intemperie de todo o inverno, que nos empeñamos en quitar tréboles ou calquera outro tipo de erva que nos parece que é unha erva mala, vai a ser un terreno castigado no inverno. É un terreno desnudo, cando lle dá a chuvia, vólvese compacto, vólvese duro, e aínda encima enchárcase, porque unhas plantas que medran encima del, que son malas plantas, que as queremos sacar. A chuvia non empapa, bueno, a non ser que teñas un plástico debaixo ou que sea un terreno que sea sarso puro, que sea tan duro que empape, pero senón, as malas ervas no inverno van a conseguir equilibrar a humedad. Se hai moita, van a ir drenando pouco a pouco e non fan que o terreno estea encharcado. Un terreno completamente encharcado porque está desnudo é un terreno podre, chega a pudrir, porque van morrendo todos os organismos visibles e non visibles. Morren os microorganismos, morren as micorrizas, morren as raíces todas e pudre todo. Cheira a fango. É un terreno morto. O sea, non loitemos tanto contra as malas ervas, e menos contra os tréboles. Vamos con outra... O churrasco sagrado. Por qué? A ver, antallar, sembrar semillas de grelos. ¿Se darían bien en Tarragona? ¿O no es clima aquí para eso? A ver, será moi mal plantar os allos en 2 semanas? Malísimo, María, malísimo. Os allos hainos que plantar con frío, non se poden plantar agora, aínda é moi cedo. Os allos plántanse por Santa Lucía, o allo ve o día. Pois mira cando é Santa Lucía. Cada día que pasa de xaneiro perde un allo alleiro, quero dicir, en xaneiro é, digamos, o último mes. Si queres un bo alleiro, planto en xaneiro, que tamén sería así. O sea, os allos, por moitos refráns que encontres, van a ser sempre de inverno, o sea, noviembre, diciembre, enero. O allo necesita un bulbo que necesita frío, pois como o tulipán. Hainos que plantar con frío. Agora, aínda non pode ser. Aínda hai días de moito calor e como saque o peteiro para arriba. O allo desécase, morre, non vale. Hai que esperar a que faga máis frío. Non estamos en tempo de plantar aínda os allos. En Tarragona, quen era? Estefa Banca. En Tarragona non é clima para eso? Non é un clima adecuado para plantar grelos, porque os grelos, ao igual que os allos, pero de diferente maneira, necesitan frío para ser unhas follas bonitas, fermosas, grandes, verdes, con ese sabor tan peculiar. De feito, aquí en Galicia non se plantan os grelos no verán. A ver, a non ser que o clima desa zona sea moi característica e non faga tanto calor, pero os grelos plántanse en agosto ou en setembro, ou todo máis tardar en outubro, dependendo da zona, porque necesitan, para brotar, que non faga aínda moita chuvia, porque senón anevan, chámaselle a nevar. Si cando os plantas é pleno inverno e está chovendo continuamente, os van a nacer, as rabices nacen igual, pero chegan a este tamaño ou así, ou a este tamaño, é o que aquí lle chamamos a nevar. A nevar é que chegan a este tamaño con demasiada agua, non son capaces a desarrollar ben as súas raíces, ou non desarrollar as raíces, non son capaces a botar follas boas para facer a fotosíntesis, é como unha cadena, non? Non hai raíces, non hai follas, non hai fotosíntesis, non hai raíces, non hai follas, non hai fotosíntesis, e o que fan é amarillear. En vez de coller o color verde característico dos grelos ou das rabisas, o que fan é poñerse amarillos. Avellan quer dicir que se fan vellos quedando enanos, quedan raquíticos.
e con este tamaño botan xa a flor, o sea, inservibles para comer. Por iso teñen que ser plantados cando aínda non hai moita chuvia, pero xa se acabou o calor intenso. Iso é o primeiro, por iso se botan a partir de finales de agosto, porque xa se acabou o calor intenso. Despois teñen que estar nascendo, cando xa están grandes, con chuvia, pero cando xa están grandes e ben enraizados, o sea, ben anclados xa no chan, con raíces importantes. Entón, necesitan moita chuvia. Por iso é a característica de botalos en ese tempo, en 2 meses. Están fermosísimos e que chova, se quere chover, que chova. E despois empezanse a recoller, dependendo de cando os plantaras, e da variedade que compres, porque hai como, non sei, ao mellor tírome da moto, pero como unhas 10 variedades diferentes, ben, ou máis, ou 12, de distintos tipos de rabisas, grelos e nabos. Isto que se di, moitas veces dice, mima cantas preguntas, estou me liando, cando se di a trilogía perfecta, rabisa, grelo e nabo, iso non é verdade. Non todas as rabisas fan nabo, non todos os grelos son de nabo, e non todas os grelos non se poden semillar, porque hai algúns sobres que din, poñen directamente grelos de 40 días. Iso quere dicir que non aguanta como rabisa. É verdade que todas as rabisas van a ser grelos, todas, pero non todas as rabisas van a ser nabo, porque hai rabisas que non chegan a facer nabo, e despois hai outras con nabos grandísimos que botan as follas, e para botaren o grelo, cuidado, pero o que se come dai son máis ben as follas. E se botas rabisa, vai a ser rabisa durante meses, 2 meses ou 3, antes de empezar a grelar. E o que se chama o grelo xa de 40 días é un tipo de rabisa que así como empeza a crecer, en menos de 40 ou 50 días, xa empeza a botar flor, o sea, xa empeza a grelar. Entón, non todos son iguales. Entón, dependendo da variedade, desde que os plantas hasta que os colles, poden pasar, pois, 2 meses, 3, 4, 5 meses. Depende, despois depende da túa zona tamén. Nusquiña, a quilla 72 é gallega. Non saliron lesmas, non? Vale. Como debo coidar as plantas de pimentiños de chile e guindilla? Monse, fostes a que me mandaste esa foto. Vale. Monse mandoume unha foto de unhas plantiñas de chile moi bonitas que teñen como uns colores así anaranxados, amarillos, hai algún como algo violeta. Coidado, porque non todos son comestibles, algúns son ornamentales. Asegúrate de que a variedade que tes é comestible. Iso para empezar. Despois, podes esperar a que un dos pimentiños das guindillas estea maduro na planta para quitar sementes para sementar para o ano que ven. E a maneira de coidalo simplemente é que no inverno non lle dea moito o frío, pero necesitan igualmente estar donde os tes, na intemperie, ou se os tes en un potín, ou se os tes nas escaleiras ou así, deixalos aí. Que pasa? Que se fai moito frío, podense queimar co frío e dañanse. Entón, podenlos proteger, poñerlle como unhas estaquiñas e poñerlle unha malla térmica. No inverno, aínda que non os veses, é igual. E hasta que pasen as heladas, non os destapes. Esa é a maneira de coidalos, porque como están tan chiquitinos, non che vou recomendar podalos, porque eu sí que vou a podar os meus. Sabedes que podedes podar as berenjenas e os pimentos, poden durar máis de un ano, non son estacionales. Entón, habería que podalos, quitarlle toda a folla verde para que non se dañe moito co frío e cubrilos igualmente das heladas. Pero neste caso, Monse, as fotos que me enseñou son unhas masitiñas así e os pimentos non levantan nada. Entón, non che vou dicir que os podes, claro, simplemente cúbreos do frío e xa está, van xa a aguantar. Pódense comer as pipas negras que son pequenas. Non hai pipa de girasol que non sea comestible. Non sei de ningunha pipa, a non ser que sea transgénico, que non sexa comestible. Que pasa? Que teñen un valor culinario
moi escaso, porque son unhas pipas moi pequeniñas, vouches enseñar, espera. A ver. Mirade, por exemplo, estas, non sei se viste, supoño que sí, que veríades, que teño un girasol que se chama, eu chámolle girasol Dalia, pero realmente se o queredes buscar, tendelo que buscar como osito de peluche. Girasol, osito de peluche, non sei quen lle puxo o nombre, a min pareceme máis unha Dalia, pareceme máis adecuado. Estas son as pipas do girasol Dalia, o sea, é que son pequeniñas, son peculiares porque son casi redondas, non son afiladas como as outras pipas, e teñen pipa en dentro, vai así non teñen, o sea, son tan pequenas que me resbalan. Mira, eu vou poñer aquí a pipa, aquí a semilliña, para que a vexades o pequechiña que é. Esta é unha casca, non sei se se ve moi ben, supoño que sí. Ai, e a semente é esta. Pódese comer? Por suposto que se pode comer, é unha semente totalmente comestible, como hai miles e miles de sementes. Ahora, pastonar hasta ten un sabor riquísimo. Sabe, bueno, igual, sabe a pipa, pero, claro, puñerte a esconchar estas pipas, ou tostalas ou salalas para depois terem a esconchar, é un traballeiro que flipas. Eu diríache que ou que compres pipas das grandes para comer, e esas podelas emplear, por exemplo, se tes algún, non sei, os periquitos, os loros, as galiñas vai a gustar, porque lle gustan as pipas, é unha semente, van a comer, así que poder pódese, pero non ten un valor culinario que digamos, guau, que espectáculo. O bagazo das uvas pódese usar de abono? Por supostísimo que sí. O sea, o bagazo das uvas eu supoño que medís despois de metelo no lagar, a torcer, e que queda, boa, mima, que o olor deso teño aquí na miña cabexiña. Cando era pequena nós tiñamos moitísima viña. O sea, facíamos moito viño, moito viño. Bueno, teño vos contado que era unha casa onde viña moitísima xente, moita xente viña a comprar viño, como se vendía, pois eso, tiñamos moito viño. Tiñamos un tipo de barriles que se chamaban bucois, non sei, o sea, eran, eu penso que ven deste tamaño, así. Eran enormes, creo que teño algunha foto de cando era unha rapaza, porque, o sea, íbamos vendimar todo o día, botábanse as uvas nos bucois, e os rapaces metíannos en dentro do bucoi a pisar as uvas, e pisábamolas cos nosos pescas, o sea, iso facíamolo todos os anos. A mí gustábame moito, pero teño que reconocer que tiña moitísimo medo, pánico ás arañas. E non ás arañas delgadiñas de patas largas que había así pola bodega, sino as dichosas arañas que había que se formaban nas uvas, que eran unhas que tiñan un cu gordo, gordísimo, e que tiñan a cabeza pequena. Dábanme tanto medo. Pero bueno, que era un traballo que me gustaba un montón. E despois de que pisábamos nós cas pernas, bueno, era tan grande o bucoi que eu casi me metía hasta o pescozo, pero bueno, a mí gustábame. Veña para arriba, bueno, eran unhas risas tremendas. Despois deixábase ferver, sacabas o mosto aí, sempre, todos os anos collíamos cajarría, porque nos dicían os maiores, dicíanos, non bebades tanto viño, mentras é estruchado era mosto, mentras non fermenta non é viño, é mosto, o sea, era zumo de uva, pero estaba tan rico, que era imposible solo tomar o medio vasiño que nos daban. Tomábamos ese medio vasiño, depois iban os grandes, e veña, unhas risas, veña a beber cajarría todos os anos. Bueno, porque era un exceso de uvas que flipas, pero bueno,
Despois de que fervía, botaba a babousa para fora, había unha fermentación impresionante, cheiraba a bodega, que era, bueno, un primor, e logo despois quitábase o bagaso dai dos bucois, sacábase o viño fermentado para seguir fermentando en outros barriles, e despois metíase no lagar o bagaso e torcíase. Tiña un ferro, e tirábase do ferro, e outra vez o ferro, volvías a tirar, para quitarlle todo o viño, canto contiña, e eso. Despois, cando se abría o lagar, para sacar o que é o bagaso prensado, o sea, os restos das uvas prensadas, estaba durísimo, e había que arrancalo cas uñas para quitalo para uns barriles. Para uns barriles non, nós a verdad que tiñamos como unha cova na mesma bodega, e puñíamolo aí, e pisábase. E despois, cando estaba ben pisado, puñíaselle un plástico, botábaselle unha boa capa de area, outro plástico, outra capa de area. Isto facía que non houbera intercambio de oxígeno e que non se botara a perder o bagaso, porque nós, co bagaso, facíamos caña, o sea, era o que se lle botaba despois á pota para facer a caña, o orujo de Galicia, o típico orujo. Entón, despois de que salía o bagaso da pota, enfriaba, despois aínda se usaba para botar a horta como arjeiro, o sea, deixábase nunha meda, nuns montes, ali volvía a facer outro fermento máis, o sea, imaginádevos o maravilloso que era iso, e o olor todo ese que desprendía era increíble, ese está aquí para sempre. Bueno, o que me di esta rapaza, que se o bagaso das uvas se pode usar como abono, sí, pero non xa inmediato, o sea, deixo en un monte que ten que fermentar, tense que descompoñer un pouquiño e ten que haber unha fermentación, porque senón pode pudrir, sabes? Entón, hai no que deixar fermentar, e por suposto que se pode usar como abono. Nusca, como secas os tomates, canto tempo e temperatura. O tomate vai a depender unha da túa máquina, porque non é o mesmo secalos no forno que nunha deshidratadora. O meu forno, por exemplo, non ten ventilador. Se o teu forno ten ventilador, lle deixas un pouquichiño a porta aberta e o pos ao mínimo que teña o teu forno, porque eu aí non me podo meter. Hai fornos que teñen a 70, pero xa non teñen máis mínimo. Entón, tens que ter cuidado, porque para deshidratar un tomate tens que deixar aberto, porque senón queimase. E se o queimas, fai como unha cauterízase, fai como unha crocha, e xa non se deshidrata. Fai a crocha de arriba e por dentro queda húmedo sempre. Entón, hai que ir deshidratando pouquiño a pouco. Que a porta moi aberto, podes encher o forno de rejillas. O sea, pedir as rejillas do forno ao veciño, porque son todas do mesmo tamaño. Non vayas a desaproveitar ese tempo en meter só unha rejilla e depois outra. Pide as rejillas que sean ao veciño, a túa tía, a cuñada ou a quen sea, e enche o forno, todas as capas do forno, de rejillas. Se son tomates pequenos, á mitad, pero se son tomates moi grandes, de secos en rodajas de non máis de 1 centímetro, porque lle leva moito tempo deshidratar, sabes? Canto tempo? Pois eso depende de como os vayas cortando, podelos cortar tamén en cuartos, por exemplo, se son tomate deste pera, córtalo en cuartos, ou se son moi grandes, en 6 cachos, sabes, en lonchas. Tes que ir mirando canto tempo, pois eu penso que nun forno así normal, a 70 grados, que a portiña aberta e que haga ventilación, pois ao mellor en 3 horas pódelos ter. Nunha deshidratadora cativa como a que teño eu, posiblemente che leve 6 horas ou 7, ben, ou 8, depende. Leva tempo de secalos. Ti o que tens que procurar é que cando colles o cacho de tomate, casi fai este ruido. Se che fai un ruido así, a fofo, non. Ten que estar seco. Se un tomate deshidratado está como un cacho casi de cartón. Nusquiña,
Cando se recollen as calabazas laranxas redondas? As calabazas redondas, como calquera outro tipo de calabaza, mentras soporte a planta, non enferme a planta, deixámola na planta, sin apuro ningún. Si vemos que a planta está enfermando, esa non queremos tratala máis, porque sabes que ven agora o otoño, no otoño as flores que van a salir non van a cuajar, e se cuajan quedan uns frutos así pequenos de color verde que podes comer crudos, pero non van a facer a parte de fora, non? Entón, se a planta está bella, fea, con oídio, non vamos a deixar que a enfermedade vai a máis, porque senón o oídio vai nos a quedar ali na horta. Entón, arrancamos a planta e collemos as calabazas con moito cariño. Non vale isto de coller un capacho e enchelo de calabazas a tope, porque se fan daño unhas contra as outras e depois non nos aguantan todo o ano para que queden duras, sabes? Entón, con moito cariño, unha a unha, e pousámolas con cariño en un sitio oscuro total, que non lle dé o sol, que non lle dé a humedad, por suposto que non lle chova encima ou así, porque senón vanche a ir pudrindo máis rápido a intemperie. A calabaza é un tipo de fruto que é climatérico. Esta palabra significa que as frutas climatéricas arrancadas da nai, arrancadas da planta, siguen o proceso de maduración. Elas siguen un proceso que teñen parecido a unha respiración e van transpirando agua e van aumentando en azúcares. Entón, siguen madurando, ou sea, ti colles unha calabaza que ves que ainda ao mellor non sabía se estaba moi maduro ou así, pero se agardes en un sitio tranquiliño con un cartón por debaixo, oscuro, e que non haga humedade, e que non vayan os ratos a ela ou así, e de vez en cando tens que ir mirar porque algunha vai a pudrir e tela que retirar porque esa humedade non lle vai a facer ben á do lado. Se esa humedade con podredumbre chega á calabaza do lado, posiblemente acelere o proceso de pudrición da do lado tamén. Entón, hai que estar sempre pendiente. Hai unha podre, retirámola. A onde a botamos? Á composteira, se queredes. Ou a vermi composteira, que lle vai a sentar genial ás miñocas. Así que, eso, cando recollelas, as calabazas naranxas, cando están color naranxa, moitas veces non sabemos cal é o estado óptimo, pero cando a planta non poda máis, xa están para recoller. Mirade. Esta calabaza é do ano pasado. Ten máis dun ano. O sea, porque agora as calabazas están recolleitas. Fijadevos, non vos minto porque este cañoto é de madeira xa non é verde, isto é casi xa madeira, fijadesvos. Este é do ano pasado, está en perfectísimas condicións. Cando abra para facer unha crema ou así, ademais, mira, igual a fajo xa esta semana, e así enseñovos como fajo eu a crema, bueno, eu a crema fajo de mil maneiras, o que teña, sabedes, abro a nevera, o que teña nese momento é o que lle boto, pero bueno, igual fajo unha cremiña de calabaza para que vexades como está por dentro, sendo unha calabaza que ten máis de un ano e que teñen o seu poder de conservación, así, pero témola que tratar con este cariño, mira. Aí queda, que tiña, así, sin darlle golpe, porque en donde lle deas un golpe pode coller un daño e empezache a pudrir por aí. Entón, con moito cariño e moito cuidadiño, mirade que fermosa está. Eu prefiero que as calabazas teñan uns meses, polo menos, antes de empezar a comelas. Por iso, gardo, intento que me cheguen hasta o ano que ven. Porque as calabazas de este ano non as como. Porque non me gusta tanto ese sabor bravío de calabaza, o sea, de botefa, de cando lle dábamos de comer as botefas aos animales, non? Que yo había que cortar para as vacas, para os porcos, para as galiñas, e veña ali ca machada no picadeiro, tun, a picar toda a tarde. Ese cheiro a calabaza tan fresca, a mí non me gusta. E máis, cando unha calabaza ten así tanto tempo, ten menos agua, polo cal non ten tanto olor como a ese bravío de calabaza, e ten os azúcares máis fijados, co cal o sabor desta calabaza non ten nada que ver
co sabor da calabaza recién collida, digamos. É moi diferente. As calabazas teñen que madurar, para min, para o meu gusto, e para a miña maneira de entender a boa cociña gallega. Vamos allá, a ver, non sei que clase de trébol es, pero a mis burritos les encanta. Leyendo con Flor, si a tus burritos les encanta, ¿puedes decirme el motivo por el cual te quieres deshacer de él? Mira, para saber si é un trébol ou outro tipo de trébol, arranco e o que teña debaixo, dismo que é. Ademais, un trébol diferenciase moi ben dun oxalis. A ver, estes son os meus patos. As patas, os nombres das patas, que despois non sei que é lentella e sandía, porque puxen aquí lentella e sandía, porque son os nombres das patas. Con que estaba? Que estaba a dicir que xa non me acordo? O trébol que fai o traballo como unha leguminosa, porque é leguminosa, aínda que non se parece en nada a un chícharo, nin a unha lentella, nin a unha fava. Non ten que ver, vale? O trébol é así. 1, 2, 3. Vese ben, non? Este é o trébol. Ten 3 follas, que tamén pode ter 4, pero o trébol ten as follas como ovaladas. Bueno, non ovaladas, aquí fan como un piquiño e depois fan redondo. Así. E os outros tréboles que lle chamamos, que son os oxalis, fan máis ben este. É que este bolígrafo non... Este é gordo dabondo. Este vese ben. Os outros tréboles, digamos, que son máis malos, máis invasivos, máis que deberíamos, ao mellor, intentar arrancalos máis a menudo ou tal, fan isto nas súas follas. Estou non exagerando, Poden ter 3 ou 4 follas tamén, ou 5 ás veces, que ás veces tamén teñen 5 follas, pero teñen como forma de corazón. E os tréboles normales, os que son bons para a nosa terra, teñen como esta forma, que teñen así. Onde está o outro? Oxalis, malo, non tan malo, trébol, bo, recomendable, incluso isto, eu vou dicir unha cousa, eu comprín trébol blanco, ademais o trébol este cómese, o trébol blanco, bueno, o rojo tamén, pero máis é beneficioso para a salud, xa vos lo contarei tamén en outro vídeo, porque a mí non me dá a vida para contarvos tantas cousas, pero bueno, algún día acordarame de poñérvolo. Eu teño un paquete de semente de trébol blanco, e cando teño algunha calva na horta, porque eu non teño céspes, eu é a erva eventual, a que nace estival no seu momento, e para min todo é boa. Teño unha calva porque anduveronme por ali ao mellor unhas toupeiras, ou porque arranquín dali, ou porque había ali un monte de arjeiro e ao quitar o arjeiro quedín sin erva ali, polo que sea, teño unha calva e eu semento trébol blanco, porque o trébol é bo para a horta, e incluso vos recomendo plantalo, por exemplo, no inverno, antes de deixar unha terra desnuda, botadelle trébol, eso. Pero si aún encima te lo comen los burritos leyendo con Flor, non pode ser que... Xa sabía eu que estaba isto bloqueado, parecíame. Nos quiñas calabazas salironme grandísimas, tiña bloqueados os chats e non me estaban andando. Xa me parecía, me dixo, que raro que esta xente non me estea escribindo. Hoxe faltas as lesmas. E onde está a lesma? Bueno, pois non sei. Madre mía.
A onde fuches comer hoxe? Iso sí que vou a dicir. Boa tarde desde a Banqueiro. Hola, Marita, que tal? Vas a vir ás clases da Banqueiro? Porque empezamos a semana, Dios mío, empezamos para a semana o curso. Hola, Nuska, eres unha biblia. Ah, que guai. Gracias. Non encontro a lesma. Bueno, é igual, agora xa seguro que xa se foi. Pero para que maduren as calabazas podémolas deixar ao sol estes días. Sí, eu tamén o fago, Celi. Eu tamén as que tiño outro día ainda as teño na horta, pousadas con moito cariño debaixo do caqui, porque o caqui agora está frondoso, cheo de follas, e dixo eu, para que non lle dea moito a chuvia, púsenas con cariño debaixo de un árbol. Están ali, e agora cando teña tempo collerei con cariño na carreta e traereinas para jardalas, pero sí se poden deixar un pouquiño ao sol. Pero volvo a repetir, Celi, que como é unha fruta climatérica, non é necesario que lle dé o sol para madurar estando fora da planta. Se está na planta está genial que este ao sol, de feito necesito, pero se non é tan... non é tan necesario. Bueno, hasta a seguinte semana, comunidade. Moitos bicos para todos os afillados. Faltanos a afillada Lucía, que de verdad que me está empezando a preocupar que non estea por aquí. O sea, se alguén sabía quen era Lucía, porque eu non a conocía personalmente, por favor, que me diga para a semana se está ben, polo menos se están ben, vale? Outra cousa é que non queiran vir aquí xa por calquera motivo, ou mellor fixen algo que non lles gustou ou dixen algo que non lles gustou e deixaron de vir. Pero non me importa, o sea, se é por eso alégrome e quero saber que están ben. Se alguén de vos as conoce, por favor, para a semana, que nos informe de que estean ben. Un bico para Nuska e para Lolo. En ensalada é unha delicia, non sei de que nos fala Michael, pero bueno, que en ensalada é unha delicia todo. Preguntábame a onde fun comer hoxe. Hola, Nusquiña, onde fonches comer hoxe? Pois mira, vouche a dicir, hai un sitio na Coruña que abreu hai pouco, é como un restaurante chino, non quero meter a pata, non sei se é chino ou japonés, chino, porque ademais creo que se chama La Gran Muralla, ou así como se chaman todos, o sea que buscadio, que teñen unha maneira moi peculiar de darvos de comer. Puxen un vídeo, así que cando acabedes de ver o directo e de mirar un reel que puxen en todos os sitios, en TikTok, aquí no YouTube, en Instagram e no Facebook, claro. Séntaste na mesa e poñenche unha olla estilo wok con un caldo que ti escolles, ou incluso che poden poñer un wok dividido en 3 partes ou en 4 ou no que sea, con diferentes caldos, non? Escolles o sabor do caldo e despois pois pódese pedir todo crudo, marisco, carne, peixe, verduras ou un compendio de todo o que che dé a gana de pedir, porque teñen miles de cousas para pedir. Tráenche todo en crudo, ti valo botando a esa agua quente, a ese caldo que estaba riquísimo, sin nada, xa estaba riquísimo. Foi sorprendente para min, foi maravilloso, para min estaba todo buísimo. Entón vas metendo pois a carne, a verdura, ou o peixe, o marisco, e cóselo, e cando está cocido, quítalo, valo comendo todo en quente, quitas un pouquiño caldiño, o sea, maravilloso. Teño visto en vídeos e nunca o vira en realidad. O outro día vino e pois fun comer a él porque me apetecía un montón. E de verdad que quedín encantada. Sin gluten, claro, porque era un caldo. E o que pedín era carne e peixe, esas cousas. Así que estaba moi rico. Bueno, viste el vídeo, Mar? Mar, la próxima vez que vaya a Coruña te aviso e comemos. Pois te recomendo, Mar, porque está genial. Nuska, cando te veremos en Oviedo? Adela, estuve en Oviedo el mes pasado. Se eu vou cada 2 por 3 a Asturias, que eu voume moito por aí, por esa zona, así que me vas a ver a menudo, porque ademais toda a franja cantábrica
é algo que me gusta moito, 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 moito. Ainda non a conoso ben, mira que ainda vin xa sitios, pero gustame moitísimo. O sea que en calquera momento, pois, pásome por aí. Yo vi el vídeo, boa semana para todos, e de parte do afillado Brais. Brais! Eres o noso novo afillado. Mira, temos a Carla, a Brais e a Lucía. Temos 3 afillados e afilladas aquí. Hola, ¿cómo se llaman las legumbres de los 7 años? Esa nos marchamos. Mira, é que o nombre en inglés, pero chámanse Scarlett. Scarlett sin a E principal, o sea, empecen en S. Runner, con 2 Ns. Runner. R-U-N-N-E-R. Runner Scarlett Bean, con 2 S. É complicado. Escríbeme por privado e escríbocho, porque o escribín xa 1000 veces e díxeno moitísimas veces, pero de feito creo que vou facer un reel poñendo xa o nombre para que quede como reel, porque escribinlo a tanta xente que para min é moi costoso estar a dicirvos unha a unha como é. Entón, vou facer agora un reel, enseño as lentellas e escribo o nombre para que vos quede ben escrito, porque é un tipo de lentella que dura 7 anos ou 10 ou 15 ou 20 ou se o coidas dura toda a vida porque fai unha raíz debaixo. Así que vou facer un reel. Veña, xa me puxeste de estaré, non me vou a dar ido para a cama, Dios mío. Bueno, veña, vou facer un reel para Florentina Landaluce. Así que, Chelo estuvo onte comigo, hola, fue ayer un día moi especial por conocerte en persona. Chelo, de verdad que o honor foi todo meu porque aínda estou flotando, aínda estou, non sei, con emoción, con resaca emocional de tanto e tanto cariño que recibín onte en Pontevedra, porque foi alucinante, foi desbordante, foi increíble. Así que agradecida son eu. E ainda encima vime con 2 afillados de lá, un afillado e unha afillada, que máis se pode pedir? Así que veña, bueno, miña querida xentiña, coidádevos, portádevos ben, sede felices, e vou facer o vídeo das lentellas dos 7 anos, veña, unha apertiña, bicos, e que